4:29 da tarde, non? Van ser as 4:30, seguimos en directo no que anda aí. Recordamos que temos a Galiña campeona de España en raza piñeira. Claro. Xa levamos para fora. Está descansando. Sí, está descansando. Fixemos ben. Claro que sí. Fixemos ben. Pero estamos con Carmen Fernández, que é presidenta da Galpi, que vende ser proclamada campeona de España nun campeonato nacional avícola. E non nos preguntamos, como é un campeonato de galiñas? Tú chegas ali coas galiñas e que pasa? Bueno, a campeona de España é Galiña, non eu. Eso primeiro. Bueno, pero ti é a criadora, non? A ver, un campeonato de España é, pois, basicamente unha exposición onde hai moitísimos animales de distintas razas, avícolas, patos, ocas, bueno, o que é aves silvestres, pavos reais, de todo. De dúas patas, para mí. Efectivamente. E pico, dúas patas e pico. Entón aí, pois, ten que haber un número mínimo de animales para poder participar. E aí hai xueces que son especialistas en avicultura. Son criadores tamén. Algúns sí. Pero o normal é que seña criador o xuiz, non? Sí, O xuiz, é que claro. o normal é que sea, porque aparte do que é a teoría, débese de coñecer ben a raza e saber criala, E ti claro. tens que facer pasear a galiña ou lévola... No. Vai pasear a galiña polo acordo? No. Home, a veces nos concursos cos as vacas A ver, faense. como miran a morfología da galiña, entendo que a galiña ten que saber tamén colocarse dunha maneira... A galiña está nunha xauliña, cada unha ten a súa xaula estipulada. Animales, entón ti chegas e métela ali. Ajá. Entón, claro, xa de por sí estar metido na xaula tantos días, non porque este mal, que na xaula está estupenda, Sí, pero está pero fora son do galiñas seu que están entorno. acostumbradas Claro, estamos las vendo, eso son Claro. imaxes do Pero son campeonato, galiñas a maioría que están acostumbradas a estar por fora, non? Claro, sobre imagino. todo as nosas, que son galiñas autóctonas, non son galiñas ornamentales, están acostumbradas a estar por fora. Sí. De feito, uns días antes, o que solemos facer é metelas nunha xaula Vaya, por Dios, das para mesmas acostumbrarse. dimensións para que se acostumbren. Claro. E mira, ti que sabes, claro, que eres criadora de galiñas. Hai xente agora nesta época que lles falámoslo antes con Galiano, que lle sigue poñendo as galiñas unha boca de día e hai outra xente que non. A ver, Por qué? pois é moi sencillo. As galiñas non é que non poñan no inverno nin porque faga frío, nin porque teñan frío. É que non hai as horas de luz suficientes para que ovulen. Ah, vale. Pero Eu pensei que era por frío, terá que ver ca alimentación ou ca raza tamén. Home, unha galiña que come pienso de poñedora sempre vai a poñer máis. Pero tamén hai que distinguir moito o que é unha galiña industrial, digamos das que se compran nas tendas, a unha galiña de raza. Pero espera, hai pienso de poñedora? O pienso que se lles dá as galiñas. Pero que pienso para poñer xa? Claro, Sí. e pienso para fomentar a posta. E hai- claro. Pero como é iso? Pero que leva ese pienso para que poña máis? Home, pois eu, que queres que che diga a composición do pienso, pero vamos, son piensos que están fabricados. De feito, unha galiña poñedora das que se compran na tenda, se non lle das pienso, non pon. Que dices? Unha galiña de raza, sí. Unha galiña de raza pode Como che... non vai poñer a galiña se non lle das pienso? Pero se come por ali millo ou outras cousas, poñerá igual. Pero é que lle faltan... A ver, unha cousa é a avicultura industrial. faltan, sí, vale. E outra cousa é a avicultura Claro. artesanal. A ver, sí que hai piensos para poñedoras e hai incluso suplementos. Hai suplementos de calcio, para cando o ovo queda un pouco máis brando. Hai che de todo. Claro. Como hai ovos que quedan brandos ou que, sí? Sí. Na cáscara. Claro, Que sí. ten pouco calcio a galiña ou que? Sí, ou cando, por exemplo, cando as galiñas se pican entre elas, suele ser ou que pican os ovos, ou están estresadas ou teñen falta de calcio. pican Por o eso ovo? pican os ovos. Sí. Despois de poñelo. Sí. Que está aprendendo moito do mundo das galiñas. É apaixoante o mundo Pero das ti, a galiñas. xente que nos está vendo agora que ten galiñas, bueno, galiñas non ten por que ser piñeira, galiñas das que temos de aquí, que ten na casa e tal, tú que lle recomendas de alimentación? Eu, o meu entender, para ter galiñas na casa, eu opto por a alimentación o máis natural posible, porque non ten sentido que ti teñas galiñas e que lles des pienso, porque para eso cómpralos no súper. Pero estás dicindo que se non lle das pienso non poñen. Pero unha cousa moderada. Claro, A pero, ver, é que pero hai... alimentación natural, pero verdura que teñamos da horta ou as sobras da comida, que lle botamos? Claro, o de toda a vida, as galiñas de ovos, o de toda a vida. Outra cousa son as galiñas reproductoras, que é totalmente distinto. As galiñas reproductoras teñen que comer pienso, sempre, porque senón o embrión non se desarrolla correctamente. E algún alimento prohibido para as galiñas? Que eu sepa, non, as galiñas comen de todo. Papan de todo. E está demostrado que hai algún alimento co cal o ovo está máis rico que co outro. A ver, hai moitos estudios e moitas cousas. En plan, se lle dou isto, o ovo está máis rico. Hai iso. Máis rico non, é verdad que hai algúns alimentos que teñen
son moi potentes, podes notar algún pequeno sabor distinto no ovo, pero ten que ser, creo eu, unha cantidade de alimento moi Hai xente, importante. escoitei que hai xente que lles dá pimentón, dese pimentón de la vera, para que saia, digamos, que a xema máis oscuriña, máis bonita. Eu Ti que escoitar quero algo? que che diga, hai quen lles dá azafrán, hai quen lles dá pemento, pero é que o ovo... Sale caro o ovo, Claro. O azafrán a galiña... Pero é que mira, é que non ten sentido. Non ten sentido, porque a calidad nutricional do ovo é a mesma. Un ovo non é mellor porque teña a yema máis oscura. Vale, moi ben. Bueno, pero hai un pouco... A verdade que se creencia que hai, non? Que canto máis intenso é a cor do amarelo, parece como que é mellor. Chama máis. Cando alguén vai fora e dice, este ovo é bon, é caseiro, que ten a... Mira, hai galiñas, eu teño galiñas, bueno, agora non as teño, pero hai galiñas, razas de galiñas, que teñen a yema prácticamente amarilla clariña. Pero ti vas ao súper a comprar os ovos e as yemas son super intensas. Sí, Porque porque unha lle gusta a parte... xente así. Porque hai unha parte do pienso que un colorante en unhas marcas máis natural e outras menos, que provoca que esa yema sea intensa. Carai. Porque a xente encántalle que a yema sea intensa. Moi ben, pois xa falamos un pouco da alimentación que deben levar as galiñas, que Carmen sabe ben disto. E cuidados das galiñas, aparte da alimentación? Claro, cuidados por fora, para que estean ben, para que estean maravillosos. Por exemplo, para competir ou para que ver unhas galiñas bonitas. A ver, unha galiña para competir ten que estar ben cuidada. Porque co solo feito que lle rompa unha ala, Home, claro. adiós. Pero tela que peinar ou non? Eu as galiñas blancas baño así. Como que Sí? as bañas? Como Pois que as- bañándoas. Pero nun cubo. Debaixo do grifo. Ah, E despois dúchalas. secoas co secador. Como co secador? Pois non vai estar a galiña mollada. Pasalle o secador por a... Pero entendo que as plumas teñen como unha graxa, non? Ou non? No, a ver. No. Ti viches algunha vez a unha mis que vai sin peinar, sin maquillar? Sí, realmente ten razón. Pois estou igual. Os Pero pensei que non lle canciños, gustaba a auga ás galiñas, eh? as miñas, eu non sei se é porque están acostumbradas, pero as miñas galiñas non teñen ningún problema, solo as blancas, porque estamos en Galicia. Hai humedad, hai lama, hai erva. Ti non podes levar a un campeonato de ningún, nin de Claro. España, nin de Claro, nada. está limpa. Unha galiña E sucia. tens que cortarlle as uñas ou algo? Eu non llas corto, pero... Hai xente que sí ou que? Vai de todo. Hai de todo. Tamén hai o que lle fan a trenza ao cabalo, os que lle fan o moño ao can e lle poñen o lacito. Xa. Ahora están paseando os gatos con correa, biches? Tu biche algún gato pasear por correa? Non, pero eu que queres que che diga. En este mundo agora... Mira, Carmen, non sei se no campeonato que hai en Zamora se había preocupación pola gripe aviaria ou non. Comentouse algo ali. Este ano non se soupo de que houbera maior problema con eso, porque senón, se houbera problema con eso, como outros anos, xa se tería suspendido. Ah, sí? Claro, por Sí, de precaución, feito claro. non recordo agora mismo que ano suspendéronse prácticamente as exposicións e incluso o campeonato nacional. Carai, bueno, claro, pode ser. Dicía ti antes que en Estados Unidos sí hai preocupación, non? Que a gripe había. Sí, de feito estaban a subir moito o precio dos ovos. Non sei se aquí, por certo, que todo subiu, o precio do ovo subiu bastante ou non? Pois eu, a verdade, non compro ovos, como comprendo. Bueno, ahora. bueno, pero Non che sei nos dicir. vendes tampouco, claro. No, é que, a ver, o noso obxectivo é manter a raza, recuperar a raza, protexer a raza. Os ovos témolos Fala da para raza comer. piñeira agora. Claro. Entón, nós temos os ovos, comemos os que temos na nosa casa, eu. Di, perdona. Dicía que na raza piñeira parece que cada vez hai máis xente que quere Sí. galiñas desa raza, non? Sí, sí, é como todo. Eu creo que todo tamén son un pouco modas, pero o importante é que a xente sea consciente de que a raza piñeira está en perigo de extinción. É unha raza autóctona que de momento non está recoñecida, porque agora é moi difícil pasar todos os trámites que se piden, que sea para ovos para a casa, que sea para reproducir, para o que sea. Que a xente críe galiña piñeira, pero ben. Claro, que as É unha coiden moi galiña, ben. é unha galiña forte, non? Sí. Moi E con moita rusticidade, sempre se Sí, dixo. sí, sí. Preguntaba yo a Carmen se había preocupación no campeonato en Zamora pola gripe aviaria, porque nos últimos días detectáronse 2 casos de gripe aviaria en Galicia.